Estamos aquí con Adrián Ferrón, que dá Adri. Buenas, por aquí andamos. Vamos a empezar fuerte. Cal é o maior mito sobre a comida? A ver, maior mito é que hai un montón deles, tío. O sea, eu creo que como que cada vez hai máis. Hai información, pero tamén hai desinformación. Pero, pois non sei, ainda, por exemplo, xe que me pasou en consulta, pois que se os carbohidratos pola noite que lle engordan para todo o mundo. Pois o típico, sabes? Ou cousas así, é que hai un montón. De todos os tipos, do que te podes imaginar. É verdade eso, que se suele dicir. Carbohidratos pola noite non se pode comer. Son malos, de verdade, os carbohidratos pola noite? A ver, que eu tampouco son de blancos e negros, sabes, de que moi bo ou malo. Creo que tamén hai que diferenciar entre o que é unha persona que pois teña diabetes ou que teña xa problemas co azúcar de por sí, ou por exemplo un deportista ou unha persona da población general, que aí non é tan importante como se cree, vamos. Falas aí dos deportistas. A suplementación deportiva é boa, porque hai xente que di, se tomas proteína non é moi boa, é mellor que te comas un bistec, tal, ou a creatina. A creatina, polo que teño escoitado, é moi boa, non é a mellor suplementación que podes tomar. Sí, o sea, eu partindo da base que se é unha pirámide eu metería o da suplementación no de arriba o no menos importante, sabes? Que a veces supoño que por marketing ou porque tamén é máis cómodo non entrenar, tomarte aquí a creatina e xa non tes que ir ao gimnasio, parece, non? Entón como que é máis cómodo. Pero, bueno, sí que tamén depende do deporte, pero para temas de gimnasio ou deportes como máis explosivos, sí que quizás a creatina é a que ten pois máis respaldo detrás, máis evidencia científica e tamén é máis barato. máis barato que ir ao gimnasio. É verdade, porque teño escoitado que te quedas calvo por tomar creatina. No. Eso tamén é un mito. Eso veu por un estudio que se fixera nuns atletas nuns xogadores de rugby e que, está máis que demostrado, xa non sei de fai cantos anos ese estudio, está máis que demostrado que non afecta a calvicie, non hai problema, nin che vai a fastidiar o riñón, nin tal, ou como moito igual notes un pouco de retención de líquidos porque se acumula con agua, pero algo transitorio e non hai problema. Sí, porque a creatina temola no corpo, non fabrica, o corpo que fabrica creatina, xa, de por sí. O sea, o problema é claro que os niveles que temos de creatina no corpo igual, pois, sobre todo en xente vegetariana e vegana que teñen niveles de creatina máis baixos, tamén por un tema de que suele estar na carne, pois entonces sí que convén máis suplementala, pero bueno. É verdade que o desayuno é a comida máis importante do día? Eu diría que non. No, eu hasta diría que non é que haya unha comida máis importante que outras, senón que é máis importante o cómputo global que o tema de desayuno, comida ou cena. Si que, non é o mesmo para xente que entrena, que non entrena, pero non ten esa importancia. O de desayuna como un rei, come como un príncipe e cena como un mendigo, non? Algo así, pois tamén é do no catapún, digamos. O sea, que é mentira, non? Da igual cando comas, porque é que cando te levantas non tes fame? A ver, eso tamén depende da persona, depende da persona, porque eu conozco xente que se levantan e devorarían todo e hai xente que di, que non me entra nada e esperaría hasta a comida. Eso tamén depende un pouco igual das túas costumbres, de como seas ti, moito tamén do que cenaches ou que comiches o día anterior, tamén repercute no seguinte, sabes, igual vas de cena por aí o día seguinte, é raro que morras de fame a primeira hora, non? Vai un pouco por aí o tema. Se cenas moito pola noite, é malo. Imagínate, estás todo o día sin comer e cenas moito pola noite, eso é malo. En plan, porque vas para a cama e non te moves e tal. Ou non ten nada que ver tampouco? Tampouco non ten que ver, quizás non é o máis óptimo, sobre todo a nivel de rendimiento, pero se non tes ti problemas de que se che faga moi pesada a digestión, sabes, desto de me poño en horizontal e rebento uns ardores, pois quitando eso tampouco tería moita... O sea, hai cousas máis importantes, digamos. E o ayuno intermitente é bo? Eu, de novo, diría que nin é bo nin é malo. O sea, é unha ferramenta máis. O sea, se che é cómodo non desayunar ou non cenar, pois mira, non cenes ou non desayunes, pero... Para ti, cal sería o plan imperfecto de comidas durante o día? Se ti agora tes a unha persona e lle dis, tes que facer así, así e así, para que sea perfecto a túa comida, como sería? Non sei. Non vai salir un clip viral deste podcast, me parece a min, porque é que na nutrición un pouco todo depende, sabes? O sea, non é o mismo, pois ti que rebe ou que eu creo que hai que adaptarse máis a cada persona, non é que alguén colla un boli aquí e diga, pois tes que desayunar isto, tes que comer isto a tal hora e cenar isto a tal hora, sabes? Eu creo que máis ben é que hai que adaptar a nutrición á persona e non a persona á nutrición ou á dieta, vamos. E falabas antes de festa, hai algún alcohol mellor que outro? Ou son todos malos? A ver, tamén é que depende un pouquiño das cantidades, non? Me refiero, non é o mismo que tomes unha cerveza ou un viño que te tomes 4 ou 5 cacharros, non? Entonces, ao final non deixa de ser alcohol, a molécula é a mesma, o que pasa é que máis ben vai por tema de cantidades. Por que é o que che fai o alcohol no organismo? O sea, por que é tan malo o alcohol?
A ver, o alcohol ten o problema, a ver, ten tanto por un lado a nivel cerebral que che afecta a nivel cognitivo, bueno, eso creo que o sabe todo o mundo, e despois tamén a nivel de metabolización, faz traballar o fígado, podes ter deshidratación e demais, e entonces tamén a largo plazo, tamén por outras vías tamén, pois a nivel de masa muscular, pois che podes chegar a perder, entonces é un pouco un cúmulo de diferentes cousas aí. As bebidas, a Coca-Cola, é tan mala como din. Pois eu creo que a veces se demoniza demais. Sí. O sea, igual nutricionista dice que la Coca-Cola tampouco digo eso, pero, hombre, a ver, tamén depende da persona. Non é o mismo que alguén que este todo o día no sofá se vaya aí a tomar un litro de Coca-Cola, pois que alguén que para entrenar, pois eu, por exemplo, quizás polos gases non é o máis óptimo, pero ao final cafeína e azúcar, pois para salir na bici ou para correr, pois igual un pouco axuda. Igual a veces tamén vai máis o problema de acostumbrar ao corpo ese sabor dulce ou a esa cafeína. Porque a Coca-Cola cero é moito mellor que a normal. A ver, eu diría que algo mellor sí que é, porque ao final lle estás quitando a parte de azúcar, sí que é certo que ten edulcorantes, Claro, os pero edulcorantes son malos, non? O sea, a ver, tamén é certo que nas cantidades que ten unha lata de Coca-Cola, un litro de Coca-Cola, os estudios que poden dicir que pode chegar a perjudicial igual é se alguén se toma non sei cantos litros de Coca-Cola ao día, sabes? Outra cousa é que eso, estás como a lengua se está acostumbrando a dame dulce, e entonces igual eso desemboca a tomar outro tipo de comidas, pero bueno, mellor é, e tamén a 0,0, pois lle quitas a cafeína, que moita xente que ten dependencia da cafeína, pois a maiores. é como tomar agua, é mellor tomar agua Bueno. que tomar Coca-Cola cero. A ver, polo menos lle dá un pouco de sabor, non? Que se estás tomando algo e por non andar sempre aguas ou pois un agua con gas, depende, non? Bueno, ahora vamos ao máis personal. Que che levou a ti a estudiar a nutrición? Pois mira, eu primeiro estudiei farmacia, a carreira de farmacia, e como que ao acabar, pois, o sea, me gustou, pero como que quería igual profundizar un pouquiño máis na persona, non? Sempre me chamou máis o lado da salud que o da química en farmacia, e como que quería ir un pouco máis alá, sabes? Eu me veía igual no mostrador tamén da farmacia, que, bueno, podes dar consellos ou así, pero non ao mesmo tempo que tes no mostrador, que igual estar unha hora con alguén na consulta ou media hora profundizando e axudándolle un pouco a cambiar. Entonces, pois foi un pouco por aí o tema. Porque ti cando te sentas a falar con algún cliente, que é, o sea, como é, que faz? En plan, Sí. eu presente, mola, son un maltrato e quero adelgazar. Sí, pois eu, o sea, como traballo eu é un pouco, primeiro, pois, mando un dossier un pouco para saber como é o teu día a día, non? En plan, pois, de que traballas, como son os teus horarios, que comes, que che gusta, que non entrenas. Entonces, un pouco en base a eso xa me fago un pouco unha idea e despois está a consulta, que a primeira suele ser unha hora ou así, tamén depende, máis ou menos, e un pouco pois profundizar en algunha cousa, que non é o mismo un escribilo que despois falalo, ou vale, isto de aquí, pero se me olvidara de comentar isto, e despois entrego como un dossier de, vale, en base ao que falamos, que pautas ou ferramentas che dou, tamén depende da persona, pois hai xente que traballa e prefire, pois dame un menú cerrado, ou outro, pois dame método do plato, cousas así, e logo revisiones. Que suele ser un pouco o estándar dentro da nutrición, sabes? Mais ou menos non todo o mundo traballa así, pero ven sendo algo parecido. É unha boa dieta variada, como en que consistiría unha dieta saludable? A ver, dieta saludable, eu creo que sí que se podría tomar o típico da dieta mediterránea, un pouco como de base, que en verdad é por poñerle un nombre, pero non deixa de ser, pois, comer un pouco comida, entre comillas, de toda a vida, non? Variada, pois, legumbres, verduras, pois, carbohidratos que poden ser máis complejos, o aceite de oliva virgen que temos aquí, e un pouco eso, tampouco hai que irse moito polas ramas, sabes? É un pouco eso, o de toda a vida, entre comillas. Por exemplo, eu sí que o viño non recomendaría, dentro do que é a dieta mediterránea, está aí sempre un vaso de viño así, un vaso de viño non, que hasta era cardioprotector, no, que parecía que hasta era bo para o corazón, que o corazón necesitaba un vaso de viño ao día, e bueno, aí tamén a veces hai un pouco de intereses por detrás, no, da industria do viño, e é todo un pouco máis complexo deso. Ti non recomendas o viño? Eu non, o sea, ao final, polos antioxidantes que a veces que ten antioxidantes, ten non sei que, as frutas e as verduras tamén teñen antioxidantes e xa os podes tomar de aí. E se a alguén non lle gusta as verduras, ti obligas a comelas, verdad? A ver, non é obligar, eu creo que eso é un pouco negociar, non? Ou igual, tamén eu creo que o que pasa moito cas verduras é que a xente ten o trauma de pequeno de que che poñen aí a coliflor nun plato, non a coliflor cocida e dis, que pereza, tío, isto de verdura, e máis ou menos, pois mira, probas ou en outra textura, probas en crema, en sopa, ou un día probas unha, medio a camuflas, medio tal, e é un pouco negociar, porque ao final eu creo que tamén o tema da forza de voluntad chega hasta certo punto. Igual me faz caso un mes ou dous, pero unha vez tal, diste, mira, a tomar por saco a verdura. Entonces, bueno, dentro do que pode, pois instalar hábitos. Ti canto tempo levas sendo nutricionista? Pois mira, eu acabei a carreira pois en
non sei, ano e medio ou 2 anos e medio, non me acordo, pero anduve aí perdido por Australia uns meses e volvín e nutricionista, digamos, de autónomo de nutricionista, en enero empecé a pasar consulta enero deste ano do 26, o sea que non levo nada. En Australia que é tan peligroso como din Australia. Non, tío, a ver, é certo que estaba en Sydney, no? Que ao final a capital, bueno, capital non exactamente, pero é onde está todo o mundo. E a ver, sí que, joder, vi murciélagos máis grandes do normal, pero esas arañas que ves nos vídeos non as vin. Tamén é certo que se te vas ao desierto, por exemplo, que cando me veo a miña familia estuvemos pola costa este... Porque Australia é grandísimo, non? Sí, e creo que o 2% do lugar ocupan o 90% das persoas, 98%, o sea que é casi todo desértico. O sea, todo... Porque no mapa velo aí pequeno, pero Australia é casi tan grande como Europa. Ou incluso é un puto continente, o sea, de un lado a outro, non sei se son 4 horas de vuelo, unha cousa así. O sea, chegalle. E de norte a sur tamén. Sí. Pero antes de viaxar a Australia, mírate as zapatillas antes de poñeros todo tal, non sei que. Sí, a ver, depende da zona, eu claro, solo podo falar de onde estuve e eso, e sí que, eso, un día que estamos na costa este, vimos unha serpiente que acaba de comer pois algo, e sí que impresiona. Pero bueno, eso, como estamos máis en ciudad, pero bueno, sí que un pouco sí que é certo que hai máis bichos do normal. Sí. Sí. E fostes á playa en Australia? Sí. É eso peligroso, non? Sí, de feito, eso, nós en Sydney estábamos como nunha zona máis de playa e nos cadrou por máis dun día que había a señal amarilla de que non te podías bañar porque había tiburones. Sí. E viste algún? Eu sí que os vin, pero como que xa a propósito facendo buceo, que a mí me gustou do buceo e sí que, o sea, os tiburones que vin eran, pois, nodrizas, o sea, igual eran 2 ou 3 metros, pero non era un tiburón blanco, un tiburón toro, pero como que creo que teñen helicópteros ou así patrullando de vez en cando para ver se se acercan moito á costa e aí cando cortan a playa, se non me equivoco. E non che dá medo meterte aí con tiburóns na agua? Porque ao final, dixeste, 2 metros, 3 metros, cajo un día. Sí, pero eu que sei, non causan tantas mortes, tío. Cando matan a unha persona, a maior parte das veces é porque che confunden cando vas en tabla de surf así cunha foca. Cunha foca, non? Sí, entonces, en verdad, a ver, pode pasar, pero non sei cal será o porcentaje, pero matan moito máis que son as formigas ou cousas así. Non sei, creo que sí que o hipopótamo é o animal que máis mata, pero mata máis o humano, que máis tiburóns que tiburóns os humanos. Está claro. Sí. E gusta che buxear, Australia ten que ser unha hostia buxeando, non? Sí, sobre todo o tema do norte, da barrera de coral e tal, é outro rollo. Sí, está guai. Onde tes pensado buxear máis? Nunca pensaste en buxear por alá polo Polo Norte con orcas? Sí, o das orcas, tío, me chama hostia. Sí, pero tipo Noruega ou así, pero bueno, unha que foi que sei, tamén é super caro e sí, non sei canto valdrán os viajes e todo o rollo, pero si que algo, por exemplo, das orcas sí que me gustaría facelo, que ten que ser impresionante, pero tanto como Polo Norte, non sei, eso sí que xa ten que ser outro rollo, pero eso xa non sei se me collera. Sí. E onde foi o sitio así máis exótico que buxeaste, que viras ti así máis animales? Ali en Australia, pode ser? Sí, tamén en Japón. En Japón buxeastes? Sí, cos tiburóns martillo. Sí? Sí. Non sei como te atreves a meterte aí. A ver, ademais, eso era random, porque estaba nunha isla, sabes John Aguni, esta da canción de Bad Bunny? Sí. Pois existe esa isla, pero hai como 2000 habitantes, non sei, é super pequena, os instructores non falaban inglés, tiñas que baixar a 30 metros e todo, e de repente 300, non exagero, 300 tiburóns martillo pasando che diante. Foi como moi loco. Eso quizás dos mellores buceos. Sí. Mima, a primeira vez que buceastes, onde foi? Aquí en Ribeira. Sí, super diferente. Como moitos musos. No, pensa que hai aquí o curso de buceo en Ribeira no centro. Joder, aquí engaña, Si te vas aí ao medio da ría, hai un pecio que é como se chama, un barco destes fundidos, sabes? Sí, hai. Sí, home, non é moi grande, pero está chulo e anda se ve algo. Que pasa que aquí está agua fresquilla. Baixas aí a 20 metros ou tal e se nota, non é o mismo calá. Pero aquí o máximo que podes encontrar que será un arrobás. É igual. Sí, hombre, a ver, sí, quizás a nivel de bichos non é tanto como en outros lados. Eso é verdad, porque hai como buceos que vas a sitios concretos. Tamén, por exemplo, fomos a esta outra isla de Japón para ver se veíamos mantarrayas e non vimos ninguna. Hai que ter cuidado con elas tamén, non? Sí, pero bueno, a ver, tampouco non estás aí de frente, sabes? Estés como unha distancia uns par de metros ou tal que, en teoría, tampouco se che van a revolucionar moito. E é moi difícil aprender a bucear. Porque hai xente que se pon a bombona e diz que se agobia e tal. Sí. Eu creo que é máis ben eso, o truco de estar relajado. E eu creo que se te relajas e tal, pois é un pouco controlar a flotabilidade, terlle respeto, porque ao final non deixas de estar dependendo da botella e do oxígeno que tes. Sí, aí está, que hai que ter cuidado, parece moi fácil.
hasta que ainda me pasou a min no último buceo como que era unha corriente moi fuerte, claro, te agobias, empezas a respirar moi tal e nada, que podía subir un pouquiño, pero bueno, que hai que terlle respeto dentro do que cabe, non é tan tal, pero sin problema. E o primer buceo así con animales así exóticos, onde foi? Pois mira, foi porque hai dous cursos, non? Podes bucear hasta 20 metros ou hasta 30 metros. Tens que Hai sacar dous, un... sí. A xente dirá, de nutrición está increíble a charla, pero bueno, Interésame máis o tiburón. si me vou moito por las ramas, tamén me dis. E saquei o de aquí 20 metros en Ribeira e despois o de 30 metros en México, que fun con dous colegas e un amigo noso estaba ali de instructor, entón xa aproveitamos e cando saquei o de 30 metros buceei con tiburones toro, que eso sí que... Eses son jodidos, non? Sí, o sea, son os típicos, como os tiburones blancos de películas, e son grandes, e eu aí sí que está pouco experimentado, e claro, empezas a bucear e empezas a ver a aleta do tiburón, e bueno, non hai vuelta atrás, sabes? Ademais, tes que baixar rápido, porque tedes que estar todos xuntos, e tes que agarrar unha corda, e... vas con unha corda. O sea, a corda está no fondo, e estás aí, e claro, hai que intentar dentro do que cabe, non che vai pasar nada, pero non podes andar a facer o indio, sabes? Si che ven un tiburón... Claro, se che ven un tiburón de frente, ti que te tedes que quedar quieto. De feito, nos pasou pues, que nos tocou caleta un e diste... O sea, porque había moitos e che andan a pasar, pero como que tampouco lles importas moito. O sea, no. Pero bueno, a impresión, sabes, da primeira baixada, ademais eu casi non tiña costumbre, menos mal que iba co meu colega que ele era instructor e todo, e como que, bueno, malo será. Pero impresiona, tío, pero mola moito, está guai. Ten que estar... Sí, había un porrón deles e increíble. Eu miro a xente que vai aí donde bueno, onde están os cerdos por aí, os porcos na agua, si non sabes tamén. Es que sí, non sei onde é, pero... Vale, cosas así, que de tiburóns pequeniños deses, digo, mima, eu xa non sei se me atrevería a buxear con ese tiburón, a nadar aí. A ver, eu que o día anterior estaba aí todo cojonado, en plan buscando YouTube, foi en Google, probabilidades de morirme, o sea, que ahora digo moi valiente, pero no momento, pero bueno, é perderlle o medo, terlle sempre respeto creo que non lle hai que perder, pero sí que o medo e é unha experiencia máis. Si che gusta, tío, a mí eso, o rollo de buceo, a apnea, me mola bastante. Está guai. Fortes buxear vi unha historia, tuve que buxearas como en un centro comercial ou algo así. Sí, eso foi en Dubai, que de paso que iba para Australia, o sea, como que fixen ali escala e teñen ali a piscina máis profunda do mundo, que son como, bueno, ali teñen todo o máis do mundo, no? Pero era como 60 metros, o que pase, claro, polo meu curso só podía ir hasta 30 buceando e facendo apnea, o sea, pulmón hasta 20. E teñen como, sí, para eso tens que ter o curso tamén. De apnea, sí, de apnea tamén hai hasta 20 metros e hasta 30. Apnea a pulmón, non? A pulmón, si baixas o que aguantes e tiras para Ti arriba. canto aguantas? Eu o curso teño hasta 20 e o máximo que cheguei foi 20, non din pasado. Teño ganas de sacar o de 30, porque moito do da apnea é un tema psicológico. Sí. Sí, de que parece que vas a... O sea, que te quedas sin aire, que te quedas sin aire ou estás baixando, non? Porque como que vas por unha corda, baixas e me entra aí mi arramiada e me vou para arriba e digo, aguantaba máis, sabes? É moito psicológico. Entón está esa lucha psicológica da apnea que está guai, a verdad que mola. E cando buceas que levas tapóns? Non, compensas. Vas todo o rato, sí? O sea, non todo o rato, como que por diferencias de presión os primeiros metros tes que compensar máis e despois un pouquiño menos. De feito, está guai na apnea, tío, porque ti a partir dos 10 metros entras como en caída libre, entón non tes nin ti que tirar da corda por diferencias de presión, estás como un ascensor para baixo. Sí. Entón tens que facer o doble de esfuerzo despois para subir. Pues nunca pensei, tío, pero ti tiras para arriba por ganas de respirar, sí, no, tampouco é que vayas moi a contratal, sin fallo. Ni má, porque xa aquí a baixa, o sea, sin ser moita altura xa doen os oídos, en Ribeiras e te vas, tal, pero nunca tuvestes medo porque aí reventa o tímpano, non? Sí, pero, o sea, ti si compensas, que, bueno, ten un rollo fisiológico detrás, o sea, ti tes como que botar aire, pero, de feito, se o fas como que, si, xa notas un pouco, sí, como do avión, é o mesmo funcionamiento, entonces como que se libera aí, e xa estás normal, e, o sea, se pode probar na piscina, que 1,5 metros xa podes compensar e notas como... E, claro, tens que xogar un pouco aí a ir compensando, ir compensando, baixando. É un pouco así un lío. É bom quedar falando de tiburóns, a nutrición por outro Sin problema, non hai problema. Xa hai moita información de nutrición por aí. Sí. É que che quería preguntar do tiburón, cando estás aí co tiburón toro, a ti veuche de frente algún... Sí, o sea, non... Sí, porque... Ao final estás como, non sei cantos éramos, igual 8 personas ou así, non sei. E igual tiburon toros e chegaron a xuntar 12 ou así, bastantes. Entón como que... Canto miden, máis ou menos? Ni idea, tío, ni idea. Eso hai que preguntar a ChatGPT, pero igual 5 ou 6 metros igual... É que non me quero tirar un triple, pero... Eu vou xer 8 metros ou así, pero son bichos, Igual sí, son, dan respeto. Igual que os nodriza e tal, creo que son 3 metros, un pouco máis tranquiliño, e os tiburóns martillo é que non teñen boca. O sea, son estes de martillo. Sí. Triplazo. 2,5 e 3,5. Pois mira... Eso ya é unha cría.
E pesa entre 90 e 220. Solo? 3 kilos, 3 metros, pois mira, xa lle metí o doble. Eu dixen 8. Sí, pois estaba equivocadísimo. É un tiburón blanco? Ese sí non, medirá 8 metros, sí. Pois non sei, Algún vez vistes algún tiburón blanco? No, blanco no, nunca vi. Entre 4 e 6. Solo? Está mal ese ChatGPT. Hai que buscar outra guía. Hai que buscar. Que nos dé razón, tío, que si no quedamos fatal aquí. Pero bueno, impresiona, mami, son como dúas personas casi, ¿no? Mi má, que locura. E anchos. Cando ibas a buxar cos tiburón toro a primeira vez, lle preguntaste ao instructor se el jugaba se comeran alguén estando con él. No, nos puxeran como un vídeo instructivo de, bueno, le vamos facendo isto moitos anos e hai xente moi instaurada, moi entrenada, nunca nos pasou nada, non sei que, non hai fallo. E ti crelo? Sí, é que senón, tío, que me queda? Cagarme pola pata. Así vas para arriba, saco. Aí está, entonces eu que sei, e foi como que, bueno, intentar normalizalo, dormir mal a noite anterior e pa diante, pero está guai, tío, sí. Ese foi o primeiro. Cando acabastes, ao subir arriba quedaste con ganas de máis? No, Ou diste, por fin estuve arriba? Nin unha cousa nin a outra, como que estaba disfrutando abaixo, porque ainda foi un bo rato, e despois, pois mira, tocou subir e tocou subir. Así que, por exemplo, cos martillos foron como 2 minutos de velos, porque claro, están como que pasa máis de ti, están Sí. pasando e nos foi como baixar de 0 a 30 metros moi rápido, sabes? Pero o tiburón martillo engaña, non? O sea, porque diste que a cabeza esa igual non che fai nada, pero como... Sí, pero bueno, non sei. E eu creo que son un pouco máis pequenos que os outros. Sí que, por exemplo, con ballena tamén... Tiburón martillo, 50 centímetros. Sí, no. A ver, aí metro e medio, xa tirando polo baixo, tío. Canto mide tiburón martillo? Sí que, por exemplo, co ballena nadei e sí que son máis grandes. 4 ou 6 metros? Nah, ti máis que o estabas toro, confundindo, tío. Bueno, xa me ringo, tío. Mira, pregúntame de nutrición, de tiburones, tío, non unha. Bueno, pues nada. Estabas confundindo. Pero o ballena sí que 8 metros, mi Tiburón apuesta. Sí, e eso non teñen dentes, pero pero... non fan nada, non? Non teñen dentes, pero son máis grandes, tío. Eso sí que impresiona máis. Sí. E anda máis pola Pero superficie. esos non son carnívoros, esos, non? No, carnívoro en principio... Entre 5 e 10. Bueno, ya es un... Dicen 8. A mitad. Aprobado. E onde vistes tiburón ballena? En Filipinas. Estuves en Filipinas, va? Sí. Recorrastes todo o mundo. A ver, é que ao final Así, tamén... a nutricionista, comando un pouco de todo. Sí, aí está, probando de todo. Ao final tamén co de Australia, máis ou menos queda ali todo cerca, sabes? Donde mellor se come no mundo? En España, tío. En sí. España. Sí. A ver, a mí donde máis tamén É o que máis voto menos, cando viaxo a algún sitio, a comida de España é o que máis voto menos. Bueno, se chamas Reino Unido así, que me perdonen, pero eso xa non é comida ni nada. Digo, por votar de menos. Estuvemos nós vai 2 anos agora, justamente, creo, non, Ray? Era todo, ibas a un sitio, fish and chips, ibas a outro sitio, mil deste, sí, que está todo medio feito, ¿no? Así de... Sí, tío. Acabamos comendo, non sei, pero vas a algún sitio, e a vieja confiable é bocadillo de chourizo. Para encontrar chourizo en Londres, unha locura. Complicado, non? Recorremos igual 10 supermercados, e non había. Fomos ver o Chelsea, e de camiño ao campo encontramos un supermercado. De casualidade. De casualidade, puña typical Spanish, chourizo, e hostia, salou no seu día, sí, que endiola. Sí, ademais, joder, cando hai restaurantes españoles por aí, entre que xa sempre suelen ter faltas de ortografía no menú, que a mí xa me tira para atrás, pero sempre está mal escrito, non sei como fan. E despois a comida diste, joder, non ten nada que ver, pero, a ver, home, en outros países, tipo sudeste asiático, se come genial e super barato. Sí. Que, bueno, eso está guai, que igual por 2 ou 3 euros te comes un plato do día. Entonces, claro, aí, pero, joder, en Australia sí que botaba bastante menos a comida de aquí, porque ali ao final é un pouco Reino Unido, sí que había como comidas de todos os lados, porque hai moito inmigrante, pero como tal non teñen unha comida de... Isto é típico de aquí, sabes? Que sí que se bota moito en falta, tío. A verdad que sí. Porque ali hai moita xente que vai a traballar, non, e tal, ou a estudiar de Erasmus e cousas así. Sí. Porque ali ganase moitos cartos, non? Estuves traballando ali? Sí, eu estuve principalmente en hostelería, de lavaplatos e... O sea, camareiro non era porque eu non lle tomaba a comanda a xente, senón que runner, que é o que leva os platos. Si levas os platos e os presentas así rápido. E estuve aí tamén un pouco de axudante de albañil. De albañil? Sí, bueno, de cociña como tal, moi pouco, un pouco como tal. Se pode ganar, pero todo é moi relativo, porque claro, eu, por exemplo, que sei, o mes que máis ganei, igual foron 3.000 euros limpios, que diste, a ver, non é moito para estar ali, tamén era traballo de cociña, que pois se é traballo ao aire libre, sempre ganas algo máis. Cando estuvestes de axudante albañil ganabas máis? É que eso foi moi pouco tempo, que foi moi marronero, lle falei a un tío en Facebook que foi nada máis chegar que
quería traballo ya de ya, e foi un pouco daquela maneira, así que ganas máis, e, joder, ao final tamén, como tes que botar horas, e si, pa xente que é boa, por exemplo, un albañil que sepa traballar ben, ou o que son os oficios, aquí se gana moi ben, pois salí moito máis. Pero claro, se vas ali sin contactos e todo, entre que tardas en adaptarte, tens que sacar uns cursos. Entendeste ben en inglés ali? Que va, tío, No. horrible. Pero eles que falan en O inglés, sea, falan en inglés, pero eu o que digo sempre de exemplo é como si un inglés ven a aprender español a Andalucía, co acento, sabes, eso, por exemplo, tiña en cociña moitos compañeiros tipo de Nepal e así, e me entendía moi ben con eles o idioma, sabes? E cos australianos non entendía. Pero cosas, é moi complicado, o sea, eu tamén se me dá mal, o de escoitar o inglés, pero como que xa me sentía eu igual lle tiña que me decía unha orden o jefe e sorry, sabes, 3 veces e eu que sei, é complicado, e eso que estaba en Sydney, se te vas a pueblos do interior é máis complicado, pero bueno, como en todo, se te sabes mover ben e traballar ben, podes ganar cartos, claro. Pero ti por que foste para ali? Para a aventura? Porque a miña parella foi para ali a estudiar como un máster e eu entre que estaba acabando nutrición e tiña así un período que pois me podía ir, pois dixen por probar a ver que tal e ali estuve. Ostras. Sí. A aventura xa la... Era o momento, senón con 50 anos eso non o faz. Bueno, por visado xa non che deixan, pero la vida te come. Canto tempo podes estar ali? O sea, porque ali que che piden traballar para quedarte ou... Sí, é que, o sea, eu, por exemplo, fun con un visado que se chama Work and Holiday, que como indica el nombre, sí, para traballar, e tuve que sacar un nivel, non sei se B2 ou así de inglés, máis ou menos, non me acordo cal. Pero para traballar ali piden un... Para darche o visado, sí. Ah, sí? E eso, e despois como que tes que acreditar que tes, non sei se 3.000 ou 4.000 euros, supoño que si é por si fas o cafre ali que teñas para un billete de volta e pirarte do país. Espero que estés escoitando Pedro Sánchez. E de feito este ano como que quixo ir moita xente e acortaron os visados porque había máis demanda que oferta. Sí. O sea, porque ali se vas, imagínate, sen visado ni nada, xa non che deixan entrar ao país. Podes ir con unha visa de turismo, que creo que tes X, por exemplo, a miña familia tuvo que sacala para ir, me parece que, e tes como X tempo para ir, e unha vez pase ese tempo, te deberías de largar. E se non... E se non botan cho as figuras todo. Eu, por exemplo, non no que estuven, non che obrigan a traballar, pero teste que manter, e ali, joder, o alquiler e o coste de vida, claro, o sea, cando falo de que ganei 3.000, tamén se gasta o doble, sabes? Non, ao final, é unha habitación compartida, igual che salen 700 euros ao mes. Ali todo o mundo, bueno, así, xente que vai para traballar así e tal, todo o mundo vive compartido, non? A ver, suele ser, hombre. Hai casos como en todo que sei, pois se ganas máis ou sí, claro, tamén se non é o mismo, nós ao final estamos uns meses que non é o mismo tampouco aquí coller un alquiler pois 3 meses que para todo o ano, sabes? Entón depende un pouco, pero sí, casi todo o mundo que conocín compartía habitación, 2 camas de 90 na habitación. Sí. O teu xigente viaxe para ver tiburóns, onde vai a ser? Pero non sei, tío, de momento nin idea. Ahora toco un pouco máis de chollar e tal, tampouco pensei de tal, pero si teño ganas máis para diante, sí. Vamos a falar un pouco máis de... Sí, habrá que volver un pouco o tema, senón quen aguantou hasta aquí, que non creo que sea moita xente. Quen aguantou hasta aquí ten unha consulta gratis. Aí está, sí, merecido. Bueno, porque sempre hai o típico que escoitas, non? Buah, pois eu como moitísimo e non engordo, depois todo outro. Eu como un cacho de pan e xa engordo. O sea, eso, en verdad, que se debe? Ao de moverte ou ao que comes? En plan, que influye máis? Comer mal ou moverte? Eu creo que son un pouco as dúas cousas, a verdad, porque, a ver, a min tampouco non me gusta chamarlle unhas matemáticas exactas de que gasto 2.000 e queimo X, porque tamén é moi complicado, o sea, cada persona o que diste un pouco, no? Que tamén xa ten un metabolismo basal, o sea, que de base xa o corpo gasta X, pero tamén se eres máis intranquilo, ao final non é o mismo facer 20.000 pasos ao día que estar todo o día no sofá, tamén o corpo non asimila eses alimentos da mesma maneira que unha persona que está activa que outra que non, entonces é un pouco as dúas cousas, sabes, de o que gastes e o que ingieres. É tan malo o McDonald's, como din? A ver, moi bo, a verdad que tampouco vou decir que sea, sinceramente, porque ademais te estás metendo un montón de calorías que ademais xa como que o fan cada vez máis para que sea non adictivo, pero para que che guste máis, lle botan azúcar, moitos conservantes e demais, entonces, hombre, a mellor opción sí que desde logo que non é todo o tema de comida rápida, hombre, unha vez cada X tempo, ao final hai que mirar o cómputo de todo o que comes, no porque tal, pero... teño escoitado nas dietas e tal, que levas dieta todos os días da semana, pero depois a un día da semana tes día libre. Eso é así, eso é bo para o corpo. A ver, a min dar un día libre como tal,
me parece que pode ser un poquinho peligroso porque tamén o tema está de por que necesitas ese día libre, sabes? De que igual, joder, se estás de lunes a viernes morréndote, pois igual é mellor intentar cambiar eso. Tamén é certo, se alguén está acostumbrado a ir todo o día de McDonald's, pois o terás que quitar progresivamente, non lle vas a decir a partir de hora pim pam pum porque non che volve. Con toda razón, basicamente. Pero unha vez cada canto tempo ti dirías a unha persona, podes te permitir ir tomarte un McFlurry? Esa casi non a respondo porque senón despois que me escoite me van a decir na consulta, pero dijiste non sei que, sabes? Entón, bueno, igual diría que un pouco menos de frecuencia que a última vez. Queda aí a resposta. Queda aí, non? Sí, por si acaso. Se quere entender, Sí, por si acaso. E a dieta de un nutricionista como é? Contanos a túa... Pois eu creo que tampouco é tan diferente ao... O sea, porque ti faz moito deporte, non? a mí me gusta, sí. Porque ti, creo, non sei se me fun pola rama, que fixestes algún triatlón ou algo así? Sí, o sea, eu triatlón entreno desde fai igual 10 anos ou igual 12 ou así. É un X-Men? Ironman. Ironman, Sí, X-Men, digo. Sí, me transformo. Sí, o que pasa é que tuve aí un putadón que me cancelaran a natación por niebla. Entón, solo pude facer a parte da bici, de correr medio Ironman sí que fixen máis, e entón fixen un Ironman pero con asterisco. Pero bueno, sí que xa, eso tampouco digo que sea saludable para o corpo, porque é moita tralla, sí. Pero bueno, que sei. Como te preparas para un Ironman? Con mucha paciencia, tío. Que comes antes de... En plan, porque ti, eu unha vez, fun cando estaba así máis xoven, antes de... Joder, tampouco tes que dar 40 anos. No, pero cando tiña 16 anos ou así, iba para xogar un partido e claro, está aí na típica etapa de, quero estar relajado, quero estar aí fuerte e tal, non sei que. Fórame comer, o sea, viñera a comer un brócoli ou algo así con unha pechuga de polo. Ti que recomendarías para ir facer deporte? En plan, comer ben sólido, carbohidratos ou así? Sí, o sea, sí que aí tamén hai que ter en conta a digestión previa, sabes? Porque, por exemplo, se vas a xogar un partido de fútbol, se te metes aí un platazo pues, de carbohidratos ou polo con arroz unha hora antes, igual ainda estás digerindo no descanso do partido. Entón, eu sí que pues, deixar, depende de cada persona, non? Entre 2 e 4 horas antes facer unha comida fuerte e sí, alta en carbohidratos, o que quizás non se recomienda para a población general, sabes, de meter bastante carbohidrato refinado, tipo pasta blanca ou azúcar, pois a proteína en esas comidas como que pasa un segundo plano, que é simplemente para acompañar, incluso, pois se queres meter máis, tipo, pois un zumo para aumentar os azúcares ou ou así. así. O zumo de naranja é bo polas mañás, porque sempre está aí o dito de que o zumo de naranja é moi bo e tal. É tan bo o zumo de naranja como ti. Para deportistas é unha maneira de meter azúcares fácil que non sacia e si para o resto del común dos mortales casi tiraría intentar máis tomar a naranxa enteira polo tema de que, o sea, un zumo de naranxa que che leva igual 3 naranxas exprimidas, proba ti a comerte 3 naranxas, igual peta, sabes? Entón, a nivel de saciedad, de fibra tamén que, pois, aí igual intentaría máis tomar a fruta enteira. Cal é a mellor fruta de todas? O plátano? Para facer deporte, dixo, A ver, o plátano está ben porque ten bastantes azúcares e tampouco, hombre, ten fibra, pero tampouco que teña moita. Tamén ahora, pois, en larga distancia está así de moda a guayaba porque ten bastante azúcar e así. E eu para deporte sí que non utilizaría moitas outras. O membrillo tamén... E a sandía? É que a sandía casi non ten azúcar, é casi 90% igual é agua, sabes? Non che aporta moito carbohidrato. Outra cosa é que, pois mira, unha maneira de refrescarte ou así, pois, pero bueno, tamén... Pois imagínate, para correr ou así levarte unha sandía a costa, sabes, para iso me levo un plátano. É o melón, que temos aquí unha fan do melón. Parecido a sandía, é que é casi todo agua, pois mira... Cal é a tua fruta favorita? Buena pregunta, tío. Cal é a que máis sueles comer? A que máis suelo comer igual sí que o plátano. É verdade que podes morrer se comes moitas masás? Blancanieves, quizás, pero... Porque teñen escoitado, gente, sí, que podes pues morrer. Eu ese sí que nunca escoitar, Bueno, se te comes as pepitas máis ben, porque teñen ácido... Buah, a ver, non sei as cantidades, pero... Pois mira que nunca escoitara eso, tío. No, en principio, hombre, eu que sei, a fruta tampouco te vas a tomar 40 frutas ao día, porque igual tamén estás desplazando outro tipo de alimentos máis importantes, o grupo de alimentos, pero... Cantas frutas recomendas ao día comer? Depende da persona tamén. Todo, ya te jodí. A ver, un pouco variado, 3, 4, pois está ben. Ti comes frutas? Sí, a mí xa me gustan de por sí, sí. Pero non é bo comer moita fruta tampouco, non, porque ten azúcar e tal. O sea, o que decía, tampouco tomarte 10 frutas ao día, pois igual sí que é un pouco exagerado, porque eso, igual estás deixando de comer outra cousa, pero, hombre, todo en su justa medida, pero tomas 3, tomas 4, tomas 5, igual, mira, pois mellor eso que outra cousa menos interesante. E agora, cando vas ao super a fazer a compra, ti miras por detrás as calorías e todo eso.
A ver, tampouco son aí un friki de levar a aplicación de escanear e todo o rollo, porque ademais tamén van un pouco como escopeta de feria a veces, pero, a ver, sí que igual, a ver, xa chega un momento que máis ou menos xa estás acostumbrado, non é que se metan produtos novos todos os días, pero eu sí que recomendo mirar as etiquetas por detrás, porque se miras por diante engaña moito cousa. Pero que é o importante? Porque eu teño escoitado que o importante é mirar as calorías, pero hai xente que é o importante é mirar o azúcar que leva, ou as grasas, ou que é o máis importante para... A ver, eu creo que a lista de ingredientes xa che dá un pouco unha imagen bastante do que é o tema, sabes? Porque se te está poñendo por diante que unha cousa e despois o primeiro ingrediente é azúcar, despois leva grasa de non sei que e de non sei canto, pois igual non é o da foto. Entonces, lista de ingredientes é quizás o número 1. E o aceite de palma que é? Porque o quitaron a moitos alimentos? Por que é tan malo? Que é? A ver, é que claro, dentro das grasas, tampouco aí me vou a poñer moi tal, pero digamos que a grandes rasgos, dentro das grasas tamén hai saturadas, insaturadas, monoinsaturadas, poliinsaturadas, e digamos que dentro das grasas que había, quizás era das menos interesantes. Despois tamén a nivel de elaboración e todo tamén a nivel medioambiental quizás non é a mellor cousa, e tamén despois houve un marketing en contra del que parecía que se tomabas un gramo ibas a morrer, no? Que a ver, que está ben cambialo por outro, pero... Porque vas ao super tal, miras no silla e pon sin aceite de palma, mira tal, sin aceite de palma. E dixo... Sí, foi un pouco boom, no? Todo hai modas, tamén, eu que sei, por exemplo, o aceite de colza que non é tan malo, pero tamén como era o problema ese da contaminación, sabes, sobre todo a xente maior lle falas de aceite de colza e parece que é eso radioactivo. Entonces, bueno, é un pouco, pero bueno, eu do aceite de palma creo que é unha cousa que mellor, ademais, téndonos aquí aceite de oliva e de virgen extra, pois adiante con el, non? E se tuveras que prohibir un produto do supermercado, cal prohibirías? Hostia, bueno, pois nunca o pensara, tío. Que produto? Sí. Pois mira, as cousas tipo diet ou tal me dan bastante rabia. O sea, a zona de que parece que está unha zona para adelgazar, no? Do supermercado. As de Kellogg's, cousas, no, como se chama? As de Bicentury. Sí, ese tipo de cousas, tío, que parece aí... Ademais, como que xa o tema da publicidade xa me parece un pouco turbio, porque sempre parece que adelgazar que é o importante, e ao final moitas veces os ingredientes e meten algo. Entonces, igual quitaría eso, pero bueno, por quitar. Si me poño xa un pouco máis hater, quitar o alcohol, pero tampouco nos vamos a poner así. Pero si quitas o alcohol, a ver quen vai a tua peña de Adorno. Aí está, tío. Bueno, É unha festa ahora, non? Que? Ides facer unha festa ou algo así ahora? Que Adorna. En plan, vin algunha historia de que ides facer unha festa ou algo así. Igual será que as chicas que teñen o bar que van a ter as barras neste fin de en Carreira, na festa de Carreira, que están levando barras. Ides ter unha barra ali, pero O pola sea, peña... non ten que ver, o que pasa é que compartimos de publicidade, pero bueno, además ya vamos a llegar tarde, ¿no? Digo porque o domingo, o sea, é sábado domingo. Sábado, domingo a lunes. Ah, bueno, é verdad, O lunes ainda van. Se peta el lunes. E o domingo antes de salir de festa tamén do podcast. Exactamente. Sí. Vamos a facer unhas preguntas de verdadeiro ou falso. Tesme que responder simplemente verdadeiro ou falso. Me va a costar, non se pode decir depende. non se pode. Vale, venga, a ver se son capaz. Bueno, antes de eso, quereche preguntar, é moito mellor comer pan integral que pan normal? A ver, mellor é. Sí. Mellor é. Hai sí. moita diferencia? A ver, na fibra que leva, porque ao final, digamos que a versión integral ten como unha cáscara por fora que é un pouco onde están a fibra e tamén parte das vitaminas, e no procesado que se lle fai como que se elimina, e o de dentro como que o corpo o asimila máis rápido. Entonces, para un deportista que tome blanco, pero de normal eu sí que aconsello máis integral, a verdad, sí. Vas a ter que ser unha dieta ao acabar. Bueno, malo será, pero sí. A ver, tampouco é que teña que ser todo aí integral, que... E sobre todo progresivo, porque senón... Teño unha pregunta, porque cando preguntei a alguén que non sea nutricionista, me falaron dietistas. Que diferencia entre un nutricionista e un dietista? O sea, o dietista é quen sacou o ciclo, que son 2 anos, e nutricionista é quen sacou a carreira, que son 4. O sea, é como o de nutricionista, o nombre oficial é dietista nutricionista, como que as dúas cousas. E o que sacou o ciclo é dietista. Hai moita diferencia a hora de traballar? No, a nivel legal prácticamente se pode facer o mesmo. Tampouco son un experto aí de abogacía, pero é prácticamente o mismo. Non sei a veces si que a nivel, non sei se lle poñen máis problemas se alguén quere abrir un centro polo tema do registro sanitario, porque vai por comunidades autónomas, entón unhas din unha, outras din outra, pero bueno, por ser un nutricionista non vou tirar pedras contra os dietistas, que pode habelos moi formados. Sí, no, eso non, sin fallo. Quita de traballos a todos. Sin fallo. E agora verdadeiro ou falso, pero só verdadeiro ou falso, Vale, pero con asterisco ao final sempre, pero vale, perfecto, venga. O pan engorda. No, tens que verdadeiro ou falso, tens que dicir. Verdadeiro, tío, pero... verdadero, pero como todo, tiene calorías. Venga, verdadero. Me vas a joder con el chip, pero bueno. Venga, verdadero. No, tens que dicir, o que engorda es ti, non o pan. Venga, verdadero. Os ovos son malos porque producen moito colesterol. É que eso non se pode dicir verdadeiro ou falso, tío. É que va en contra de mis principios. Pero mira, non sei. Verdadero con asterisco.
A Coca-Cola cero é peor que a normal. Falso. Comer de noite engorda. Falso. Xa non toca Ahora cogí pensar. carrerilla ya. O azúcar é unha droga. Verdadero. A fruta pola noite é mala. Falso. E o aceite de oliva realmente é tan bo como din. Uf. Venga. Falso, pero es bueno. Bueno, ahora vamos a... Canto vai? 44. Bueno, vamos a ver unhas preguntiñas. Pregunte, busca aí algo máis de verdadeiro ou falso. Que... Alguna duda que teñas tira aí? Que quero... Vais a desmontar o chiniquito, Ferrón. Sí, ahora estou jodido, tío. Xa me estou vendo vir logo. Pero tú dijiste que non sei que. É que é moi aburrido do nutricionista polos dependes, tío. Aparte de ser galego e nutricionista, non, se suma todo. Pero Responde sempre cunha pregunta. aí está, tío, pero é que é todo máis complejo que un sí ou non. No, hoxe en día aparece aí que en Reels a xente ten moi claro pero Vale, agora vamos a así algunha pregunta. Que opinas dos influencers fitness? Fan daño á xente? Porque ti abres Instagram, TikTok, ves a xente mamadísima, que comen todos, pero sales á calle e hai un 2% de personas que son así. sí, a ver, eu creo que sí que a veces sí que fai moito daño, que hai tanta información que xa parece desinformación, isto non de que vivimos na era de que todo se pode mirar, pero cada vez vexo a xente que chega a consulta máis xa non sei nin o que é bo nin é malo, porque un día escoito un reels de que o gluten é a hostia e o día seguinte escoito outro de que é malísimo. É bo o gluten ou é mal? Porque hai moito disparo de opinións, Sí. en plan... A ver, eu creo que o do gluten, o sea, que aí sí que hai xente que ten máis problemas de... O gluten que é como o carburante, a gasolina do corpo, non? Ou algo así. Tampouco é... O sea, tampouco é tanto como eso, ao final é unha proteína e me refiero, o problema é que, sabes que pasa aí, que hai o tema da celiaquía, que é unha cousa aparte, despois tamén hai unha cousa que se chama sensibilidade ao gluten no celíaca, que é algo que está nun limbo, sí, o sea, unha movida, que entonces hai xente que lle senta un pouco mal, pero que tampouco está diagnosticado de todo, pero bueno, eu creo que a veces como que me quite el gluten, e tampouco hai que facer eso, creo que sempre é mellor ir ao médico. Porque Carvajal creo que se sacara de comer gluten ou algo así, sonache? Carvajal o do Madrid? O Madrid. Pois non sei, o sea, sei quen é que defensa o que era o capitán, non? Sí, porque lesionábase moitísimo e tal, e creo que lle foi ben. Creo que lle sacaron o gluten e, hostia, chal, o mellor lateral do mundo. Sí, o sea, o tema é que, claro, si che senta mal porque tes un problema ti digestivo, unha patología así, pero si non, sabes, por sacalo non vou mañán a xogar no Madrid, sabes? Me refiero que... Vou che fazer unha pregunta. Se eres intolerante á lactosa, que é o alimento prohibido que podes tomar? En plan, que lle prohibirías ti a alguén intolerante á lactosa? A ver, o tema da leite, por exemplo, é que se vende diarrea. A leite sin lactosa? Sí, o sea, É que boa? para xente que ten intolerancia á lactosa pode tomala perfectamente. De feito, tamén hai pastillas que ti se o tomas antes de unha persona que teña intolerancia á lactosa, toma a pastilla e logo come, pode comer perfectamente, porque o problema da lactosa é que digamos que son dous azúcares unidos e a persona non ten o que se necesita para cortalo en dous. E entonces ti se o tomas mediante pastilla, xa está. Non, o sea, é algo revertible polo tema da pastilla. Pero se tomas moito abusas das pastillas non é malo? A ver, é que tampouco faz tantas comidas no día e en principio tampouco, non, o sea, solamente se chama lactasa o que corta a lactosa. A ver, tamén, pois mira, non tes por que tampouco meter ti lactosa en todas as comidas e máis. Non a mesma lactosa que ten a leite de vaca que a leite de cabra, que o queixo, entonces tamén depende un pouco do grado que teñas ti de intolerancia. Que é o mundo da nutrición toda a mí. Moita paranoia, tío. Que foi o que máis te impresionou cando empezaste de nutricionista? Que máis me impresionou? Pois eu creo que o tema de o cacao mental que ten a xente cas cousas, de un pouco, sobre todo, eu diría polo das redes, que te volve un pouco tolo. Antes como que había 4 ou 5 mitos e eran eses, pero ahora hai de todos os tipos. A ver, as proteínas están sobrevaloradas? Sí, verdadero. Sí? Pensei que era verdadero. Esa é unha pregunta que che fago. Sí, están sobrevaloradas? Sí. Porque, para que se toma proteína logo? O sea, a proteína, dentro da proteína como que hai diferentes aminoácidos que é como a base da proteína, é como dunha casa, os aminoácidos son os ladrillos, non? Un pouco. E entón hai algúns que teñen máis importancia, sobre todo polo tema da masa muscular, non? Que parece que está ahora de moda que todo ten que ter proteína, pero en verdad que a dieta media que ten unha persona española xa prácticamente cubre esas necesidades de proteína do teu día a día. Outra cousa é que xente pois que non meta moito proteína na súa comida, pois o tema dos batidos, pois meter pois sí que pode ser boa idea nunha merenda ou algo así, pois adiante, pero de novo, tes que ir a tomar proteína, pero tes que ir ao gimnasio tamén, sabes? Non, por tomamos aquí un batido non vamos a anabolizar. Porque che iba a dicir que antes, cando se iba á escuela,
había unha ou dúas persoas que eran os gordiños da clase. Pero ahora vas ás escolas e está cheo de xente, o sea, hai moita máis obesidade. Sí, subiu un montón. A que crees que se pode ver? En plan, porque os estudios ahora non sei se o ainda mirei se o 60 ou 70% da xente está obesidade ou algo así. E claro, eso que vai un momento, creo que por un lado está o sedentarismo, que cada vez a xente, joder, nos antes no patio, tío, está... Que ahora non deixan xogar ningún lado a fútbol, prohíben aí está, tío, o mítico meme escrito, no, de prohibido jugar la pelota, e pues nos drogamos, ¿no? É que é eso, e joder, antes, hombre, non sei, antes, tampouco fai tanto que estábamos no colegio, pero joder, sempre estábamos o que si fútbol, que si baloncesto, que non sei que, hoxe en día igual están, pero igual o tema de actividades, joder, co móvil e tal, é moito máis sedentarismo que antes, e despois a comida, que, claro, tes cada bomba para os chavales hoxe en día que é un pouco as dúas cousas, e desembocan nun sedentarismo que mete medo, por desgracia, sedentarismo, non sobrepeso. Sí, é que eu flipei cando vin que había os 60 ou 70, algo así, creo recordar, por cento de obesidade en España mesmo. Sí, sí. É unha locura. Sí, sí. Cantas veces se debe comer ao día? 5 veces, como din? No, Depende. Depende, un pouco, hombre, eu creo que unha igual o vexo un pouquiño extremo por meter tantas, o sea, todas as calorías do día de comida en unha, pero que sei, 2, 3, si é 4, 5... Porque o ayuno intermitente é bo, en plan, creo que é das 6 horas sin comer e 8 horas comendo, algo así, non? Sí, o sea, como que o 16-8, dentro do ayuno intermitente hai diferentes protocolos, sabes, o ayuno, pois, a ver, é que, por exemplo, de, pois, ceno, e pola mañá non desayunar tampouco que estés en ayunas, sabes? O corpo ao final ainda está asimilando o da túa cena. Pero o 16-8 que máis se puxo de moda, que é o que distí, para mí non deixa de ser unha ferramenta, que hai a xente que lle vai ir ben e a xente que lle vai ir horrible. Entonces, depende da persona, sí. Ti recomendas unha dieta normal, non? Sí, si diste, pois mira, é que eu me levanto e non teño fame, pois non desayunes, comes ao mediodía, estás facendo ayuno intermitente xa. Pero, hombre, outra cousa é que seas un deportista de alto rendimiento, imagínate, teño un partido de fútbol a media mañá, hombre, pois aí igual sí que é interesante meter un desayuno. Non me acordo que te iba a preguntar agora. Pero teño por aquí algunha chuleta. Crees que comer sano converteuse en unha secta? Que a xente está obsesionada con verse ben? Sí, eu creo que hai que ter cuidado, Sí, sobre todo o tema das redes sociales, eu creo que para iso fixo un pouco de daño e aí, ao final, xa é unha cousa máis seria o tema de ter un trastorno da conduta alimentaria, sabes, que tamén nos últimos anos é algo que ao final ti ves aí a xente a súa vida idílica e hai que ter un pouquiño de cuidado con ese tema, pero eu creo que sí. Teño unha pregunta, que é o Ozempic? Sí, o Ozempic, bueno, sí, bastante de moda hoxe en día. Ademais, eu que vexo tanto na farmacia como en nutrición, eso é como, bueno, é un tipo de insulina que indirectamente está como relacionado coa diabetes, pero tamén che afecta a nivel de saciedade e como as ganas que tes ti de comer. Entonces, como que eso cho acorta e entonces é como unha maneira que ahora é como, non me gusta chamarlo como a vía fácil porque tampouco é eso, pero claro, tamén ten de novo os seus pros e os seus contras. Que opinas del? Velo recomendarías yo a xente ou diría, se o podes evitar... A ver, eu creo que de primeiras, se podes cambiar os teus hábitos alimentarios... Mellor non depender de... Non depender, porque ao final, o sea, non é que sexa un parche, pero claro, tamén unha axuda externa. Tamén hai a xente que se nota que, pois mira, necesito como un plus e sempre co endocrino vexa ben e todo demais seguindo uns controles, pois para esa xente, pois igual lle vai ben como axuda inicial, pero bueno, tamén hai que ter cuidado que non deixa de ter efectos adversos como calquer medicamento. E agora... As que me mandaste son de verdadeiro e falso. Venga. Que? Queremos ir a... Hai que esperar, non? Polo sí, para... E agora vou poñer aquí unhas de verdadeiro e falso. Despois un par de preguntas e listo. Perfecto. Eu quedaríame falando dos tiburóns. Como queires. A xente igual interesa máis. Que eu son... Pero ti buceas ou... Non tuve nunca así a tal. Pero gustaríame, en verdad. É que eu son me encantan os animales. Sempre que vamos a algún lado hai que ir a, ainda que este mal, o zoo, a ver pero animales. gustache? Sí, me encanta. Ainda fomos outro día a Cabárceno. Buah, está moi guai tamén, isto é outro rollo. O rinoceronte ao meu lado, e quedamos así a mirar por o rinoceronte. Era a tirar de mí, mame. De feito faláramos polo tema do safari, te acordas? Aí atrás, é verdad que sí que tal. Sí, a ver, está guai, tío, é como naturaleza, hostia. Queda o safari. Moi ben, eso sí que é unha locura. Sí, a tope. Ademais miras como... un león ou algo así comendo. Sí, creo que era unha leona comendo unha gacela en directo. Foi como moi impresionante, tío. Ademais ali, como que cando ves a dúas personas pelearse, que parece que se che pon a piel de gallina, tío, é un momento de tensión. E foi como acaba de pasar isto, sabes? E la Pachamama, tío, a naturaleza en estado puro. A verdad que é unha locura, eu recomendo 100% o tema do safari. Vistes os 5 grandes?
No, tío, me faltou o rinoceronte. O rinoceronte. Creo que hai moi poucos no Que son mundo. o elefante, o león, o rinoceronte, o hipopótamo, Hipopótamos e falta un. O Ou van ñu, 5. ou algo así, non? O Sí, tamén. bisonte ou algo así. Sí, creo que o ñu. Sí, eu igual o ñu o quitaba, tío. Lo siento, Fuimos un leopardo. lo siento por los ñus, tío, pero a ver, os leopardos que tamén O son ñu, máis que todo o pequeniños. mundo conoce cando és pequeno. Cal letra é ñ? Sí, totalmente, como xilófono. Sí, pero a ver, que está, sí, non sei se é ñu ou no, ou igual é outro, non me sale ahora o nombre, búfalo. Búfalo, pode Ou ser no, algo non un sei. herbívoro grande. Sí, que nos lo dejen en comentarios. Pero recomendas o safari, non? Sí, 100%, tío. A verdad que sí, unha pasada. Pasas medo no safari? No, porque como vas no jeep e tal, home, non deberías de salir porque en calquer momento nunca sabes o que pode pasar, pero, joder, estás máis que... E ademais os guías que che levan mamando eso toda a vida. Mítico vídeo de Pedri, o do Barça, sabes quen é Pedri do Barça? Sí, o dianteiro, no? O medio centro... Medio, sí. Non sei se é verdade ou mentira, que estaban de safari, e o tío sentouse nunha mesa a comer ali unhas magdalenas e tal, no medio do safari, non sei se é verdade ou mentira, eu vi en internet. E dixo, mima, chaval, o tío coméndose unha magdalena e por detrás pode vir un león e... Pois a verdad que ni me enteré, pero sí que, por exemplo, un día, porque claro, ti duermes como en campings, o sea, tiendas de campaña, pero, o sea, grandes, como unha habitación de hotel, pero no medio da nada, da sabana. E sí que pola noite escoitabas uns ruidos, de feito, un día, claro, salimos e tiñas un elefante a 10 metros pasando. Sí, os elefantes son malos, non? Nos en un momento, de feito, como que tuvimos que dar un pouco para atrás ao coche, porque, o sea... Son agresivos, non? Sí, son a ver... moi do seu, sí, plan, a ver, territoriales. tamén, no, o sea, nunca escoitei que tal, pero creo que sí, tamén dependerá un pouco, a ver, e sempre estás un pouco a distancia do animal, non estás aí a... Pero claro, igual xusto cadra que ti te paras, pero ele se vai acercando, pero bueno, sí que os hipopótamos creo que é unha locura de xente que mata o ano. Sí, non, porque son super territoriales. Sí, ademais dan un asco, tío. Están todo o día... Mira, sempre vamos a todos lados e nunca ves hipopótamos. Están todo o día botándose a merda na espalda, tío, é unha locura. Peste todos xuntos aí, buah, horrible. Pero vístelos, os hipopótamos, sí, nas charcas moito, e tal, sí, pero as charcas nauseabundas, tío, a verdad. Pero está guai velos. Cal foi o animal que máis te impresionou? Que impresiona máis, ver un león de cerca ou un tiburón? A ver, é que co tiburón tes máis probabilidades de morrer, sabes? O sea, o león... A ver, un león primeiro que xa non podes estar aí no medio da nada porque che ataca. Entonces, me impresionou máis o do tiburón porque hai probabilidades de que che morra. O sea, que che mate, moi poucas. Cantas posibilidades hai de sobrevivir se che ataca un león? Non sei, eu creo que entre posible, 0%, non sei. Mira, non digo nada que despois do que dixen dos tiburóns, pero hostia, home, que se che ataca, tío, ojo. Ti crees que tendrías algunha posibilidade? Non, que va, cun zarpazo la va xa, tío. Pero esquívalo. Hostia, ti as mans que te, bueno, mans, como se, as patas, no, é unha locura, o sea, joder, impresiona en persona, en animal, dá máis tal, Fomos a Budapest, ela máis eu, en outubro, e había un león ali, justo ao lado, estaba a cristalera e estaba o león. E vai a cabezotiña do tío. Verdad. É verdad, verdadeiro. E poñome así a petarle, ponse a mirar pa min, petolle, mira pa min, nunca ri por min porque estaba a cristalera. Volví a petarle, pum, levantouse, rugeu ou algo así. Hostia, e ca boca aberta que... Hostia, cagaste, Ela ríse. Cae un cristal, menos mal, senón cadra. Sí, no, madre mía, vaya peligro. E o animal que máis te impresionou no safari de ver? A ver, o do león do ataque foi o que máis tal, e despois nos cadrou co da gran migración, que é como que mudan, pero miles e miles e miles de ñus pasando, e tamén ademais no río hai cocodrilos, e de vez en cando collan algún. E joder, que diste, é que isto é a naturaleza, sabes? O sea, que quedamos como prendidos. Igual nos cadrou a suerte de que durante 15 minutos pasando ñus, eso tes que velo. O sea, porque contando non parece impresionante, pero é unha locura. Pero é moi caro, non, o safari. En plan, o máis caro é o vuelo hasta lá, non? Pode ser igual. No, creo que un pouco máis o safari. Non sei se igual que pode ser o vuelo igual 1000 euros, máis ou menos, aprox, e o safari igual son... Pois non sei, agora é igual medio triplazo, igual 3.000 euros unha semana ou así, o sea... 4.000 euros, máis ou menos. Sí, todo creo que por persona máis ou menos 10 días ou así, tamén depende do safari que faga, sabes? Porque... Gastes ben, Australia, me cago un día. No, fun cos meus pais tamén, todo hai que dicilo. Pero me refiero que tamén hai como autobuses, e en vez de ir en jeep, vas en autobús. Entón entendo que abaratará. Bueno, pues vamos a... Pero tens que ir, tens que ir. Cuando celebres los 100.000 seguidores, te lo llevas. Bueno, a este paso xa hai que ir comprando os vuelos. Ojalá, é o meu soño, sempre digo, cando podamos ir de safari, vamos, digo, chaval. Sí, tío, pues sí, recomendable. Ahora vamos a un par de verdadeiro falso máis. Vale, perfecto. Solo verdadeiro e falso, Vale, en estes me comprometo. As grasas saludables existen. Verdadero. Comer de noite, automáticamente engorda. Falso. É tan necesario beber 2 litros de auga ao día como din. Falso. Un alimento light é máis saludable. Falso. O azúcar moreno é máis saludable que o azúcar blanco. Falso.
Sudando, perdese máis, sudando delgásase máis. Falso. Saltarse comida axuda a adelgazar. Falso. Crees que comer zanahoria axuda á vista? Verdadero. O chocolate negro pode formar parte dunha dieta. Verdadero. Eso é verdade, o chocolate negro que... Pero chocolate negro puro, non? Ten que ser. Sí, a ver, que ao final, eu que sei, tamén debe ser, depende, pero o chocolate con leite, pois a ver, se te tomas unha onza tampouco vai a pasar nada, ao final é azúcar e a manteca de cacao, pero claro, o problema é que tómate ti solo unha onza, me refiero, como teñas a tableta, hai que ter moita forza de voluntade, Nuestro Señor, para non atacala, non? Entonces, mellor o negro. E agora, cal crees que é a mentira máis peligrosa en relación á nutrición, á comida? Pois non sei, máis peligrosa. Eu creo que igual o que está como un pouco relacionado co dos trastornos da conduta alimentaria, sabes que eso sí que pode ser peligroso de verdad. O tema de como está hoxe en día, o de que tes que ser todo estricto e todo o tema. A unha persona anoréxica, que lle recomendarías para empezar unha dieta? Imagínate que che chega unha persona anoréxica e che di quero tratarme, sabes? Como... Pois mira, é que eu o tema de trastornos da conduta alimentaria non o trato. No, tampouco nunca me cadro de que viñera alguén, pero se viñera lle derivaría porque eu creo que non teño a formación para eso, sabes? Creo que hai que especializarse, ter moito tacto e sempre acompañado de psicólogo ou psicóloga con eso. Entonces eu sí que non me vexo capacitado para tratar algo así. Cal é o hábito máis infravalorado en relación á comida? Igual a rutina, o sea, o aburrido, sabes? Sí, eu diría que está infravalorado, non? Parece que tes que desayunar sempre un bol aí todo bonito, comer aí instagrameable, e o día a día, eu creo que é eso, un día a día e a rutina e... Eso. Vale. Prepáranos unha dieta de un día, para todos os que nos estemos vendo, un día solo, mañán. Un día, veña. Tesme que poñer mañán o que teño que comer, do desayuno á cena. Vale. Cumplo, Van a cumplir. Que tes? Tes algunha actividade, tes algo, traballes, non? Traballo pola mañán. Eres de desayunar ou non? Bueno, se teño que tomar un desayuno, tomo. Pero non eres de desayunar. Café tomas a primeira hora, non? Non só tomo. Pois mira, nada, hasta que... O leite con Nesquik é moi malo. A ver, con Nesquik casi todo azúcar, tío. A verdade... Teño que deixalo, é que Sí, a ver, a cantidad non é moita. Que recomendarías ti? Porque eu tomo Nesquik. Sí. Imagínate, son o teu paciente. Sí. Eu tomo Nesquik. Que me recomendas para cambiar o Nesquik ou para algunha alternativa ao Nesquik? Igual gradualmente ilo cambiando polo cacao puro. Igual si mañán tomas cacao puro dices isto non sabe a nada, pero igual pois estás unha semana 75% Nesquik, 25 cacao, a seguinte semana 50-50, 25-50, acostumbrar un pouco a paladar ao cambio. Gradualmente. Sí, gradualmente. Sí. Xa, prepárame unha dieta para mañán. Vale, mañana Nesquik, pero con un poquinho de cacao. Vas para o traballo. E cando... Teño que tomar o leite con a mañán antes de para traballar, non? A ver, si queres tomar de primer plato ao mediodía, pero bueno. Vale, de mañán desayuno, leite con Nesquik. Vale, sí, me van a matar ya. Despois de comer, que che gusta? Hostia, amiga, que mañán hai tortilla. Pois mira, tomas tortilla, algunha verdura lle meteremos por aí na tortilla. Pide, dime ti, eu dixo a miña nai. Vale, pois mira, acompañada así de pementos, vale, che gustanche? Eu como, non hai problema. Vale, pois con no, pero por aí están diciendo que mientes, No, pero si hai que comer. Hai que comer. No, tampouco obliga. Que verdura? Por meterlle unha ou ensalada para acompañar un pouco a tortilla. Ti dime, eu intentaré. Vale, eu vou me gravar. Tortilla un pouco acompañada con ensalada. Vale. Non a típica que aburre de lechuga e tomate solo aí morta do asco, lle metes un pouco. Así. A ver, fresas na ensalada, pois nunca provei, a verdad, pero bueno, se queres meterlle fruta, pois veña, fresas ou un pouco de mazá ou así, unha zanahoria, tomate, lle metemos para dar un pouco de color, remolacha, xa estou pedindo moito, quizás. Eu creo que sí. Bueno. No, a ver, ti dime, como se eu fora o paciente, eu teño que cumplir. No, o cliente, eu sempre digo, eu me teño que adaptar ao cliente e non ao revés, dentro do que cabe. Entonces, por eso, pero bueno, poñer exemplo, merenda, soles merendar ou non tes fame esta cena? No, igual algo como por aí, pero sin máis, pero ti dime. Dice la verdade ou non? Sí? Sí. Bueno, pois mira, é unha fruta e uns frutos secos, te gustan? Sí. Pois veña, un puñado de frutos secos, unhas noces e fruta tu favorita? A mazán, mismo. Pois veña, unha mazán de toda a vida. Vale. E despois para cenar, cenas en casa ou non? Mañana é sábado. Hoxe vamos a ir a cenar ao acabar. Así que mañana xa non se pode. Pois mañana vas a cenar en casa. Vades cociñar, te dá pereza? No cociño. Vale. Pois se non cociña ela. Que queres cociñar? Que te apetece mañá? Dinos ti. Vale. Pois eu suelo facer unha proteína, un carbohidrato e unha verdura. Vale. Entonces, mira, por exemplo, polo,
de proteína. Hasta mallado. Pois veña, carbohidrato con que che gusta, con pasta, con arroz, con co que sea. boniato, que fijo que non sueles tomar. Boniato, non sí, comín nunca veña, lo boniato. pruebas, que está rico. Un boniato. É como pataca cocida, pero un pouco máis dulce. Un boniato. A ver, uno depende do tamaño, É que pero non sei como é, o sea, é como unha patata. sí, si che dá pereza, que pelar si che dá eso. pereza facelo no Mercadona, os hai xa que os metes no micro e xa sale feito, que Claro, como fajo eso? En plan, na air fryer ou... na air fryer está rico, Sí. Sí, o cortas aí, Vale, mañá vou a cenar boniato. boniato. A pataca cocida che gusta? Sí. Pois igual o introduces no día a día, polo con boniato, e que metemos, xa que está air fryer, espárragos trigueros, fai moito tamén que non tomas. Desde que non sin. Pois aí está. Os metes air fryer tamén. Vale, a ver, ahora. Non va a quedar moi bonito el plato aí para gravarlo, pero bueno, máis ou menos. Desde o principio, eu vou a subir a sin cortes. Vale. Que vou a facer a ti comigo. Vamos a facer a dieta. Vale, vale. Dieta del día para mañana. Para mañá. Nesquik con leche con un poquito de cacao. Bueno, mañana xa non che dá tempo a Mañá. comprar o cacao. Vale, mañana Nesquik. Unha cucharada menos de Nesquik. Aí está, venga. Despois, hasta o mediodía non comemos nada. Nada. E aí vas a comer a tortilla. Lle vas a meter algo de verduras. Vale, Calabacín, pimiento, un poquinho para acompañar. vale. Revisa se pongas máis a cabeza. Postre soles tomar ou non? No, postre no. Non tomamos nada. Merenda... Os helados son moi malos, non? A ver, tamén depende. Un almendrado, A ver, mañá non, mañá non. De merenda, unha mazá e un puñadiño de nueces. De noses. E despois espectáculo na cena. Fu. Air fryer, polo ou si queres, pois ternera ou No, o que polo que- está ben, polo está ben. Polo, boniato e espárragos trigueros. Unos espárragos... Xa, vanche gustar, tío. Dice? Si, tens que cortalo porque, bueno, logo te escribo aí, te envío un audio del tal, porque hai que como que cortarlo a raíz, bueno, o tallo. Vale, ahora vamos a ir acabando. Que opinas, o sea, como pensas que será a alimentación, como ves a xente dentro de 20 anos? Máis obesa, máis delgada porque a xente está aí en plan obsesionada con verse ben en forma? Como crees que... Veña, eu son optimista, vai estar a xente máis en forma. Sí, Venga, pa'lante. é peor para ti. No, igual gracias a min. Bueno, no, porque tamén os deportistas, ao final, a mí tamén me gusta bastante levar xente deportista, un pouco axudarlle para tamén tema de rendimiento e tal, pero si a xente, eu creo que cada vez como que a xente se está preocupando máis tamén polo da nutrición, me refiero de fai 5 anos agora, creo que se está dando máis Sí. tal, entonces optimismo, hai que ser optimistas. Eu creo que sí. Donde tes a consulta? Ahora, online, de momento online. Online? Paso online, sí. Como é? Por videollamada, fago a consulta. Por videochamada. Pero Sí. digo a página túa, Tiradalarga.com. tiradalarga.com. Sí. Se lle queres dar un consello a algunha persona, Contrátame. No, consello, se queres dicir algo, en plan, algunha recomendación que deixen de ir ao McDonald's. Nada, mira, responsabilizarse un pouco, que eles son donos do que deciden e ni vitimismo, ni tampouco culpa, pero un pouco responsabilizarse un pouco da alimentación, igual sobre todo a xente xoven que pense que ahora mismo tamén pode estar hipotecando o seu futuro, que ahora nos creemos que aguantamos moito, pero ao final o corpo Porque leín unha frase que era que a comida non che mata ningún día, pero matache lentamente. Pues mira, está bien, sí, me gusta más que lo que dije yo. Sí, a ver, puede ser, claro, que al final é un cúmulo de cousas, igual ahora te crees tal, pero dentro de 40 anos como vas a estar, non? É un pouco tamén irte traballando ti. Paso factura. Pois, ahora vamos a ir cenar unha hamburguesa, que che parece? Bueno, Nos das permiso? sí. Mañana empezamos a dieta. No, Pero mañana de verdad. sin problema, que os aproveche. Pois listo, logo, hasta aquí o podcast. Un placer. Teremos que volver a falar cando vayas a... Onde vas a ir? A algún lado, a bucear. Pues non sei, pero cando vaya por aí con algún bicho novo, volvemos a comentarlo. Volvemos a falar. Un episodio solo de Solo de animales. solo de flora e fauna. Sí. Pois listo, logo.